rápido porque necesito tempo para o invitado. Vale. Vou ser breve. Hai unha cousa que lle chama moito atención a xente que nos ve nas súas casas, vale? Que ve o Land Rover nas súas casas. E son as mazás, que son mazás lámpadas. Esta de aquí? Sí. E o primeiro día tamén dixen, son ben bonitas. Pero son lámparas, teñen luz, non teñen luz? Teñen luz. O que pasa é que non se ve moito. E onde se encende? Aquí abaixo, non ves? Ten pilas aquí. Están prendidas. Sí. Vale. Estas son finísimas, Están guapísimas. E para qué? É para dar luz. A luz a donde? Elemento decorativo. Non che gustan? Están moi guapas. Parece que están escachadas. Eu, se diga a verdade, ni me fixara que estaba na mesa, Están ben guapas. Bueno, pois a xente pregunta e di, de onde son as mazás? Temos por aí as mensaxes que mandan a xente que chino que ocupaba por aquí. Entón, ocurriúsenos unha boa idea, que nos vamos regalar as dúas mazás, pero todo nesta vida ten un pero. Pero estou vendo como xente que sí que escribeu, de verdade. Sí. Vale. Pero regalámolas, e listo. Non. Para quen, claro. Isto ten que ser mellor. Non se pode regalar. Vai ser regalar, pero cunha condición. Que a xente, dende as súas casas, tenos que mandar o número do Land Rover, unha foto do que queren intercambiar pola mazá. Para que peñamos algo na mesa. Unha cousa útil que se poda poñer na mesa. Entón, é que a mesa ao quitar isto vai quedar desnuda, completamente. desnuda. Pois teñen que traer unha baixela da boda ou algo así que se poda cambiar. Un fruteiro. Ou un fruteiro. Entón, as mellores cousas que elexiremos ao final do programa, elexiremos a dous gañadores e intercambiaremos as mazás polo que nos manden. Nos mandamos as mazás. Ese é o número. É o número que está aí. Queres leválas ou non? Queres leválas? Non. É o último día aquí. Non? Bueno, pois... A última noite aquí. Están aí ben as dúas. Falando de froitas, estás... Nas redes sociales biches o das frutinovelas? Iso que é? É un culebrón de froitas. Non, eu tiño visto en Instagram agora que falan os plátanos. Falan os plátanos, sí. Hola, soy el plátano, tienes que meterme en la boca por la mañana. Hola, soy la oliva. Mira, aí temos a noticia. De feito, eu estou reaccionando a unha... Mira, esa en galego. Esa en galego, pode ser, sí, esa. Eu estou relacionando... Aí está. Sí. Eso que é? Sí, é o que parece. Unha coliflor. Unha coliflor, un grelo. É un pouco Eva Iglesias, a coliflor, É co brócoli aí, Brócoli. Montaron unha frutería aí, E estes que son? Chourizos? E debe ser Lacón. Mira, señor Chourizo, señor Lacón. Señor Chourizo, señor Lacón. Pero é precioso. Montan unha historia tremenda, Eu, de feito, estou relacionando a unha no que hai un limón e unha laranxa, o limón está cun plátano... A naranxa está cun plátano negro, a naranxa ponlle os cornos con plátano negro, pero o limón ten un plan para quitarlle a riqueza á casa de plátano... Unha tolemia. Espero non... ese kiwi! Mira, un kiwi do Dépor. Un kiwi do Dépor, Pérez. Maravilla. Bueno, que pasa cas frutas? Seguimos cas froitas. Falamos de mazás e teño aquí unha gran bandexa de mazás. De moitas cores, tipos golden, non sei máis nomes, pero bueno. Entón, vouche propoñer un reto. Ves así ben? Sí, guai. Vouche propoñer un reto. Nesta bandexa hai mazás que son de verdad e mazás que son de mentira. E ti, a simple vista, sen tocalas, tes que adiviñar cales son de verdad e cales son de mentira. E tú sabes cantas hai de mentira? Non. A simple vista, Ti cal dirías que é de mentira? Destas 4 de arriba, hai algunha que é de mentira? Sí. Creo. 3. Non as podes tocar! Non, pero se xa... A mesa está podrida, se non... Non, pero este é de mentira. Sí, esa é de mentira. Cal é a seguinte? Quédanche dúas. Creo que é de mentira... Hai xente dicindo esa. As amarelas... Non é doado, eu intentei facer a cagueina. A mí pareceme de mentira... Cal? Esta. Non as toques! Tes que... Esta verde. Home, como vai ser de mentira? Esta verde é máis falsa que a da de First Dates. Esta. A colla, a ver, espera.
É mentira. Non é mentira. Cantas quedan? Unha, Queda unha. unha, Queda unha. unha. Queda unha de mentira. Mira como están todos. E esa. Queda unha. Non teño nin idea. Non toques. Non toques. No, as de Se tocou tamén, sí, cale. As de arriba son todas, de verdad que era o que pensaba eu. Pero aquí hai unha que é mentira. Sí. Só hai unha de mentira aquí. Unha de mentira e as outras son de verdade. E só hai unha de mentira. Sí. Mira, todo o mundo sabe. Sin tocar, eh? Cal é a de mentira? O rapaz dixo esta. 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 Esta verde. Aquí o señor dixo esta amarilla. Esta. E que ahora sabedes que pasa? Que botanlle tanta cera. No, botanlle tanta cera que brillan. Esta seguro. Esta. Esta. Non vale tocar. É de verdad. É de verdad. Esta. Esta verde. Esta verde. Esta, todas son. Esta verde é de verdad tamén, toma. Esa cal. A ver, quedan 5, non máis. Esta. Esta. Esta é de mentira. Esta, seguro. Non é esta. Que agobio. Esta é de verdad, tamén. E esta tamén é de verdad.